Bueno, esta nosa terra presenta esta tapa que é unha tapa tradicional, pulpo á plancha, pulpo gallego, que bueno, este pulpo o cocemos na caldeira de cobre, se deixa enfriar, despois se lamina e se fai á plancha, porque non valdría para facer de outra maneira que pelaría. Leva un salpicón a vinagreta, leva unha pataca que cocemos co mismo pulpo e un pouquiño de pimento e cebola que vai pochado e reducido con un pouquiño de azúcar e vinagre. Pensei nesto porque me parece que hai que promocionar os nosos produtos. Clásica tapa de pulpo que nos dá bastante éxito.